comezamos, para non ter aquí a Anxo esperando moito máis, que aínda que di que non está nervioso, supoño que algo nervioso sí que estará, non? Porque ao final falar en público e presentar pois un traballo no que levas traballando moito tempo, pois sempre como unha proba de fogo, non? Bueno, en primeiro lugar, darvos as gracias a todos e a todas por vir a esta presentación deste novo autor que, polo que vemos, vai a ser prolífico, non? Xa segunda obra, fai poucos días enviou un correo o Concello buscando documentación para escribir unha nova obra. Contame que xa está pensando no terceiro número non desta saga, que vamos a chamala así, desta trioloxía, o cal, bueno, pois para nós, para a biblioteca, para mí como concelleira de Cultura, pois é un auténtico orgullo poder ter xente tan nova xa dedicándose, bueno, con interese polo mundo da cultura e da literatura, algo que nesta época algo bastante pouco común, non? Porque no mundo da tecnoloxía, pois, apostar polas letras é unha cousa bastante excepcional, aínda que, bueno, da man da tecnoloxía, non? Porque gracias a plataformas como Amazon é posible que xente tan nova, pois, poida mostrar todo o seu talento e toda a súa creatividade e compartila con todos nós. Entón, bueno, eu non quero estenderme moito máis, quero cedolle a palabra a él para que nos conte un pouco, pois, de que vai este libro, como o escribe, como se enfronta a este reto literario. Gracias, Anxo. Boas tardes a todos e a todas. Primeiro pedir perdón porque estou un pouco afónico e non podo falar moi forte. Vou-vos presentar a segunda parte do libro La voz que no dieron callado. Nesta parte deste libro, pois como xa indica o nombre, donde empieza o origen, o Alex e a súa parexa volven aos orixes do pai de Alex, concretamente a Abadín, unha cidade da Terra Chá, que para min identifícase como moi grande para min, porque ali pasei moito tempo e sobre todo gustame moito ir nas vacacións no brao e no verao, porque é unha aldea onde pásalo ben e non é como a cidade que estás nun piso. Van buscando a paz e a tranquilidade que non dan atopado aquí e múdanse despois de que a urbanización Monte Caxado, onde residían, sufriron os incendios no brao. Tamén, como se menciona no libro, empezanse a mencionar detalles da gran empresa que formou Alex. Unha gran empresa que formou gran potencia económica e, sobre todo, unha gran potencia para sí mismo para poder volver aos seus inicios, que era As Pontes, onde non se sentía seguro na súa infancia. Tamén cambian serias cousas na empresa de Alex, por exemplo, vense sabotaxes hacia esa empresa, e tamén cambia o que ven sendo a vida, porque claro, ao final do libro, onde se mudan definitivamente a Abadín, vese como a empresa empeza a perder encartos e como Alex empeza a afrontar as consecuencias de ser unha persoa importante, inda que nunca renunciando sempre á súa gran bondadez e para o que el dice, os cartos non me van a dar a felicidade. A verdade é que me inspirei en Abadín porque é un pobo que conozco, non necesito información que aparece en internet, si que tamén me baso algunhas cousas que aparecen en internet e, sobre todo, pois nos relatos que conta a xente da aldea sobre a súa cidade. Neste inicio tamén se marca como teñen que volver ás Pontes por un feito que para a parella de Alex é triste porque falece seu avó, e é cando se empeza a marcar o principio do que se chamará o final, que é cando Alex e a súa parexa pasan por un bache dificultoso e é cando deciden separarse uns meses que para Alex fanse moi dificultosos e para a súa parella tamén, pero finalmente, como dice Alex, o amor sempre vai vencer ao que digan as malas lenguas. Tamén hai moitos cambios e moita madurez neste libro, pois Alex pasa de ser o típico neno con cartos que se cree o rei do mundo, que, como el mesmo dice, nunca o é, e, sobre todo, pasa a ser esa persoa que axuda aos demais mesmo sen que lle pidan axuda. Nesta segunda parte tamén se poden apreciar lugares da xeografía galega e, sobre todo, da xeografía de Abadín, como a Roxica e Labrada. Un sitio de Abadín que para min significa moito, porque dali ven meus pais, e para min significase que sempre tens que volver aos teus orixes para saber como era a vida antes. Convírtense en grandes empresarios, pois a empresa pasa a pertencer aos dous,
E tamén Alex decide quedarse a vivir en Abadín despois de moito tempo baraxando, reformando a casa onde residían para facela un pouco máis habitable, sempre e cando nunca renunciando ao valor arquitectónico que ten Abadín como cidade. E nesta última reforma o único que fan é que cambian un pouco a estética e a empresa pasa a ser a súa sociedade, o seu domicilio fiscal pasa a ser a casa de Alex. Claro, ao final do libro vese como o símbolo de defensa de Alex, que se marca desde o principio da primeira parte, que era o seu Mercedes W124, se ve gravemente afectado por unha avería, e Alex decide cambiar por outro modelo un pouco máis moderno, que é o que se aprecia na carátula do libro. E nesta segunda entrega tamén Alex decide non reformar Abadín porque sinte que Abadín está ben como está, porque sempre vai guardar as historias de xente que tuveron que elaborar durante tantos anos. Tamén recorre a cidade, o pobo Abadín, recolectando as historias que conta a xente e decide facer o seu propio diario onde vai recollendo día tras día todo o que lle contan os veciños de Abadín e todo o que para ele significa. Pois, como unha veciña lle diz a Alex, para ti non eres un veciño calquera, eres un veciño máis que veu a protexer a nosa cidade e a nosa identidade como vila da terra chat en que señamos pequena. E Alex, na súa empresa, decide poñer o lema nunca renuncies aos teus orixes. E tamén, na segunda parte, pois vanse dun viaxe, donde nese viaxe vese como a empresa intenta ser saboteada desde fora por asociacións máis grandes, que intentan absorber esa empresa sin éxito ningún, porque para Alex esa empresa, como el mesmo di, non se vai vender nin por €1, nin por todos os cartos que haiga no mundo, porque foi o meu gran símbolo de defensa, o meu gran símbolo de poder para poder volver ás Pontes. Bueno, creo que aquí remata a súa presentación. Bueno, agora se algún de vos quere facerlle algunha pregunta a Alex pois sobre este proceso creativo, non? Como chega a estas ideas, como desenvolve todo o que é o seu traballo literario, pois nada, é o voso turno para preguntar e saber un pouco máis sobre o seu traballo. Eu non sei que evolución notas ti do primeiro libro ao segundo, que cambiaches ou que cambiou. Na vez pasada, na presentación anterior, falabas de que non era un libro autobiográfico. Pero, bueno, conocéndote un pouquinho, eu diría que hai máis de ti do que se parece no libro. A mí parece un pouco de conocido en outras cosas. Pois o máis dificultoso, quizás, para a segunda parte, sempre vai ser a presión externa e, sobre todo, que pensarán do libro a xente que sabe o que pasei e, sobre todo, o que pasei para estar a día de hoxe aquí. As preguntas? Bueno, pois eu faigoche unha pregunta. Cales son as túas fontes de inspiración? Aparte, bueno, como comentaba Loli, a mellor non ten ese rasgo autobiográfico, non o queres dar, pero supoño que hai vivencias persoais, pero tamén alleas, non? Cales son as túas fontes de inspiración? Autores, películas, series de televisión? Donde colles os teus recursos, non? Para poder escribir estas obras? Os meus recursos collos de internet, porque a verdade é que o bullying é unha cousa que non vamos dar parado fácil, e sobre todo necesitamos a actuación de todo o mundo, e cada vez mostrase máis que hai moito máis bullying e non será parado. E tamén collo referencias de películas. Sí. Algún exemplo así para que nos podemos facer unha idea? Heartstopper. Imaginaba. Mais preguntas por aí? Preguntaría tamén que para cando en galego, porque sí. en castelán, creo que é a tua libro galego, un pouco de menos, creo que se podría chegar a máis xente incluso escribir un galego, para cando en galego. Pois o seguinte libro que vou escribir, que trata tamén aquí nas Pontes, pero noutro sitio, vai ser en galego. Máis preguntas por aí? Bueno, pois como non se atreven a preguntar, volvo a preguntar, eu non teño ningún inconveniente. Eu quería saber como é o proceso de escribir no teu caso. Bueno, hai xente pois, que se colle un folio en blanco, 4 ideas, empeza a escribir, borra, volve a reescribir, desfeita moitísimo do que traballa. Como o fas ti? Pois eu abro un documento en internet, poñome a escribir as miñas ideas,
E si que hai cousas que teño que borrar, outras que teño que añadir, e sobre todo é un traballo moi laborioso porque tens que buscar información, que no meu caso nesta parte non, porque xa conozco. Xa conocías. Buscar información, borrar e cuadrar que quede ben co que estás a contar. Alguén antes de que se publique supervisa, revisa, Sí. critica, opina? Si, un editor que teño en Coruña. Sí. O sea, que é un traballo profesional 100%, non? Interesante. Mais, por aí, algunha cuestión máis? Bueno, pois nada, se non se animan, damos por finalizada a presentación. Espero que todos todas leades os libros de Álex, gocedes con eles, e nada, decirlle que non tarde moito para redactar esa terceira parte e que nos podamos ver nesta biblioteca cunha nova presentación desta trioloxía e, por suposto, da nova obra que creo que anda por aí xa na procura de información e que creo que vai ser moi interesante porque nos vai a mostrar unha historia das Pontes que todos, de alguna maneira ou doutra, temos moi preto. Nada, gracias a todos e a todas por vir e hasta outra ocasión.